comeza Afiando a Agulla. Moi boa noite, señores e señoras, 10 menos cuarto da noite, en rigorosísimo directo desde os estudos de Irmandade TV, segundo día de Afiando a Agulla, un programa que vai estar nas vosas pantallas de luns a venres a partir das 10 menos cuarto da noite. Imos saudar xa a Sara Torreiro. Boas noites, Sara, coméntanos en que vai consistir o programa de hoxe. Pois o programa de hoxe vai consistir na entrevista a Rafael Cuíña, xa investido alcalde de Lalín despois de derrotar a Crespo. Logo falaremos da polémica xerada en torno á alcaldesa de Moaña, que decidiu sacar do seu despacho a bandeira de España e a foto do rei e substituíuno por un retrato de Castelao. Tamén falaremos das turbulencias que está sufrindo Manuela Carmena no goberno de Madrid con Ahora Madrid. Moitas gracias, Sara. Paso vos a presentarvos xa a mesa de hoxe. Acompáñanos Manuel Bello. Moi boas noites. Manuel, benvido a Irmandade TV. Benvido, moitas gracias a vos. Tamén se estrega con nós Bastos Boueta, profesor. Moi boas noites. Moi boa noite. Encantado que estes aquí. Encantado, placer é meu. Alba Nogueira. Boa noite. Boas. Rafa Cuíña, alcalde de Lalín. Boas. Boas noites. Boas noites. Xa como alcalde. É a cuarta ou quinta vez que ves por aquí, pero... Xa como alcalde. Sí, efectivamente, sí. Bueno, falaremos desa investidura do sábado, Como ti digas. dos plans para os próximos 4 anos, de todas as cousas que che queiran plantexar por aquí pola mesa. E para completar a mesa de hoxe, Millán Fernández. Boa noite, Millán. Boa noite. Benvido tamén. Bueno, imos analizar a caída de Xosé Crespo, Sara. Ben, pois Lalín efectivamente volve ter a un Cuíña de alcalde, 25 anos xustamente despois. As mareas deron a sorpresa nestas eleccións, pero tamén houbo varias vilas medias que foron un croio no zapato para o Partido Popular. Un dos bastións galegos, Lalín, experimentou un profundo troco. En febreiro, José Crespo, o ata agora alcalde, cumplía 25 anos de rexedor, pero sufriu un descalabro sen precedentes ao perder 2.506 votos e pasar do 63,8% de 2011 ao 44,7% agora, o que se traduciu en perder 4 actas. O aspirante de Compromiso por Lalín, Rafael Cuíña, lanzou unha interesante campaña a través das redes nas que iba subindo cada X tempo fotos con un montón de xente desde un montón de lugares do mundo que levaba unha cartolina verde que poñía, como poden ver aquí, que poñía Hai Alternativa. Neste caso era dende Lalín, pero tamén tiveron dende o Caribe, dende Pequín, dende Porto e dende un montón de sitios. Como lles dicía, as enquisas non daban moito por Rafael Cuíña e os máis optimistas movíano na horquilla dos 3 ou 4. Pero, conforme foi avanzando a campaña, o candidato non deixaba de mandar mensaxes moi positivas e mesmo afirmaba que ia ter 3.000 votos. E o certo é que tivo 3.020, ou sexa, que se achegou moito, quedou con eses 6 concelleiros. E a corporación, finalmente, queda con 10 para o Partido Popular, 6 para Compromiso por Lalín, 3 para o PSOE, 1 para a PAC e 1 para o BNG. Todos os grupos, agás o Partido Popular, apoiaron a investidura de Cuíña. A verdade é que a campaña entre Crespo e Cuíña foi bastante bronca e bastante dura, con acusacións polo medio. O alcalde daquela non dudou en chamarlle neno pijo en varias ocasións, mentres que Cuíña criticaba porque andaba polo rural con bolsas nos zapatos para non mancharse de bosta. Como lles dicía, o último enfrontamento foi pola petición de Cuíña de facer o pleno de investidura no hall do Concello, algo o que Crespo se negou chamándolle, como lles dixen, neno pijo. Finalmente Crespo cedeu, pero quen puxo trabas foi o secretario do Concello, polo que finalmente foi no salón de plenos. Xa co alcalde elexido, a corporación trasladouse a un vestíbulo do Concello repleto de público, igual que a escaleira e a primeira planta do edificio. Cuíña non quixo levar papéis, dixo que para falarlle ao pobo desde o corazón. Iso sí, estivo todo o acto como sempre en Galiza, de Castelao na man.
Para que o coñezades mellor e por darvos así algúns datos técnicos, Rafael Cuíña naceu en Lalín no 1972. É empresario, político e columnista galego, fillo do político Xosé Cuíña. Exmilitante do Partido Popular de Galicia, era unha das caras coñecidas da rama galeguista deste partido. Escribiu para diversas publicacións e aínda escribe como Vieiros, Xornal de Galicia, El Correo Gallego ou o xornal A Peneira, e acadou bastante sona pola súa pertenza á Asociación Cívica en Defensa da Lingua Galega Prolingua. Así mesmo, forma parte do equipo permanente do Instituto Galego de Estudos Europeos e Autonómicos, que dirixe o nacionalista Anxo Quintana. Tamén foi membro da plataforma galeguista Acción Galega. O 14 de abril de 2012 anunciou a súa marcha do Partido Popular, integrándose en xuño dese mesmo ano na organización política Compromiso por Galicia. Nas filas desta formación concorreu como cabeza de lista por Pontevedra ás eleccións ao Parlamento de Galicia 2012, malia non acadar finalmente representación. Nas municipais de 2015 foi candidato de Compromiso por Galicia á alcaldía de Lalín e, como xa lles dixen, foi elixido alcalde grazas a un pacto de goberno co PSDG e a APAC e tamén co apoio na investidura do BNG. Moitísimas gracias, Sara, xa coñecemos un poquinho mellor o noso convidado de hoxe. Rafa, obxectivo cumprido, era o teu soño, digamos, ser alcalde da tua vila? Non necesariamente o meu soño, era un obxectivo en vista de como eu veía a situación de Lalín. Se me preguntas hai 3-4 anos se eu tiña pensado a posibilidade de ser alcalde de Lalín, seguramente dicíache que non, pero o tempo, creo que as outras posibilidades, vin pois que a situación de Lalín era preocupante, un paso a fronte con un grupo de persoas, sabendo que ninguén é imprescindible en política, pero simplemente para axudar. E temos a posibilidade de ter a alcaldía e estamos traballando con moitas ganas. Comentábamos agora na introducción, na presentación do teu perfil, ti estabas convencido de que ibas a ser alcalde na campaña, polo menos lanzabas esas mensaxes, incluso case até acertas no número de votos. Eras máis optimista que a xente ou con isto non éramos capaz de que acontecía en Lalín? Eso parece. A última parte, sobre todo, se ve que non se corresponde en realidade, porque eu dediquei moito a facer a factura de cada parada de casa, a facer política municipal, que era patear moito rural, casa por casa, lugar por lugar, atendendo a todos os veciños, porta por porta, falando das súas preocupacións, mirándolles aos ollos e facendo moi pouca política de salón, ningunha política de salón, que eu creo que é un método que funciona perfectamente. Bueno, vamos a colocarche un poquinho mellor o micro, que me comentan os compañeiros, mentres imos ver esa investidura Rafael Cuíña este mismo sábado, no que se constituía o Concello de Lalín. Eu me explico toda a campaña electoral, que foi unha batalla dura, para hai moitas batallas duras, que a verdade é que non esperedes de mí grandes fastos, non esperedes deste goberno grandes infraestructuras. Durante estes 4 anos, basicamente, ímonos dedicar a estar ao lado da xente que máis necesita. Esa vai a ser a prioridade deste goberno. Imos estar ao lado dos que acabaron a crise con eles, dos que non tiveron culpa desta crise e a crise rematou con eles, imos estar en primeira liña de batalla en fronte dos que causaron todo isto. Que os saibades, esa é a responsabilidade deste grupo de goberno. Acabouse o de pisotear os dereitos das persoas, acabouse o de pisotear os dereitos dos nosos gandeiros, acabouse de pisotear paraísos naturais como as Fragas de Catasós, acabouse de estar por riba das persoas. Aquí somos todos iguais, imos a traballar todos xuntos por Lalín, dende o primeiro minuto, e que ninguén veña aquí como poder fáctico a decirle ao alcalde de Lalín a súa corporación o que ten que facer ou non, porque a leva moi clara con nós. Quero falar directamente ao xogo de Lalín e dicirle que dende hoxe en Lalín que les mandades sodes vos, que o tenga claro todo o mundo. Estoy solo que os estaré feliz. Evidentemente, quero lembrar a Xosé Cuíña, persoa que creo que lle debo tanto nesta victoria. Eu sempre digo que estes días preguntado moitas veces que pensaría desta situación Xosé Cuíña. A min tiña dúas cousas, ou me botaba a bronca cando non estaba de acordo comigo, ou
ou simplemente calaba cando estaba de acordo comigo. Hoxe noto o silencio de Xosé Cuña nesta sala. Esa será parte do discurso de Xosé Cuña, sí, de Rafa Cuíña. Este mesmo sábado, quédome con dúas cousas que dicías nese discurso. Por unha banda, o Concello voso, dirixíndote aos veciños, e por outra banda, a lembranza ao teu pai, a Xosé Cuíña. Pois sí, é unha evidencia. Eu creo que o Concello ten que ser dos veciños. Eu creo que os políticos lalinenses nos últimos anos estaban moi afastados da realidade veciñal, non tiñan os pés no chan, por iso eu decía que hai que recuperar o Concello para os veciños, é a Casa do Pobo, e a lembranza a Xosé Cuíña eu creo que era necesaria, porque moita xente estaba agardando, lóxicamente, estábamos falando en Lalín, non que, digamos, pois eu creo que fixo unha labor inxente durante moitos anos, recoñecida por xente de todos os partidos, e, lóxicamente, desde un punto de vista afectivo, creo que tamén estaba ese día, digamos, que era un día para lembrarlo e que todo o mundo entende que fixeran. Dicías que non vai haber grandes obras en Lalín. A que vas a dedicar estes 4 anos? Pois basicamente a políticas sociais. Pero dixen na pre-campaña, dixen na campaña, estou dicindo agora, primeiro, a cubrir as necesidades básicas dos veciños, iso é fundamental, sobre todo en época de crise, e despois xa se poderá falar de outro tipo de cuestións. Pero entendo que dende a administración pública, se non se cubren necesidades de a xente, como decía en esas palabras, que precisamente máis duro lles deu a crise, que non causaron, eu creo que non sirve de nada precisamente a unha administración pública se non fai iso, non? Esa é a miña mentalidade e para iso traballo todos os días. De novo un Cuíña frente do Concello de Lalín. Inda hai alguén que sigue relacionando o apelido co Partido Popular ou xa non? Pareceme que o queira facer, a mí pareceme lexítimo. Eu estou en outros parámetros ideolóxicos, sempre o estiven, sobre todo con este Partido Popular actual, por lo tanto eu estou onde estou, son un dos fundadores de Compromiso por Galicia e síntome moi cómodo onde estou. Pois se te parece, Rafa, imos ver o momento tamén da investidura, a ver que sentías un pouco neses momentos, e xa vamos abrindo a mesa con nosos convidados. Se non queda máis remedio, pois... Este era o momento da investidura. Concelleiros que votan a favor da candidatura para alcalde de don Rafael Cuíña Aparicio. Tendo conseguido don Rafael Cuíña Aparicio 11 votos, que é a maioría absoluta, queda proclamado electo. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde de Lalín, con lealdade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Que se sinten momentos así? Pois... non vives na realidade a mellor dese momento, un momento emocionante, pero estaba a altura da responsabilidade que estaba adquirindo en ese momento. Cando me deron o bastón de mando, que é unha peza que, perdón porque hai xente que lle pode parecer mal, a min pareceme casi ridículo, tiven o mínimo imprescindible en ese momento nas mans, ofrecinllo cun xesto ao resto de persoas que estaban ali adiante, e o único que pensaba era empezar a traballar o antes posible, e non perder moito tempo en parafernalias, homenaxes máis ou menos artificiais. Eu creo que asumes unha responsabilidade, o que tens que facer dentro do primeiro minuto é poñerte a traballar. Bueno, simbolismo até o final, pechaste o acto co canto himno galego. Sí, foi un canto espontáneo da veciñanza de Lalín que foi moi emocionante para unha persoa, en ese momento xa alcalde, que se considera fondamente galeguista. Bueno, vamos a ir abrindo a mesa por aquí. Bastos, a ver, que te vexo con ganas. A ver, eu da política de Lalín, pois non sei, pero podemos abrir o foco. No, que o convidado... Pois eu quería preguntarlle, en cuanto cargo electo de Compromiso por Galicia, que opina destas confluencias que queren facer ahora as forzas? Ou cree que hai espacio para un partido nacionalista de centro ou de centro-esquerda, ou como queres así? Qual é a opción? Pues ir con toda a esquerda ou ir que antes a esquerda ou a nación? Empezamos forte. Eu son galeguista, profundamente galeguista, insisto, en parámetros nacionalistas síntome moi cómodo, síntome a gusto, non me movo demasiado en parámetros esquerda-dereita, máis ben en nova política, bella política, con moitos matices hai que falar disto, pero eu pertenzo a unha formación que é socialdemócrata, progresista e galeguista, e aí, en eses parámetros ideolóxicos, atopo moi cómodo, non? A resposta a túa pregunta teria que ser sí.
Sí. Sí, que creo que pregúntame por unha confluencia, eu creo que sí que é necesaria unha confluencia. Co Esquerda con Nación, porque creo que iba No, que vai antes. Eu creo que Pero, claro, que está ben estas cousas, así, Mareas, e Podemos, e cosas así, pero eso vai quedar diluído, así, ao final van a ser como unha especie de cousa que traballe para Pablo Iglesias, para facer o presidente. Eu digo, preguntábache por eso, digo, que sei que ves do nacionalismo, sei que ves do galeguismo, sempre tuveches incluso no Partido Popular, nas forzas que tuveches unha postura clara, efectivamente galeguista, que é o primeiro, que hai espacio para un partido, con alcaldes como a ti, confluir en un partido galego, pues, transversal que chegue a ciudadanía, ou hai que diluirse nunha forza que sí que defenderá a Galicia, así un hipotético dereito a decidir e estas cosas así, ou queremos forzas de verdade propias? Vamos a ver, eu creo que ten que haber espacio para esa forza, lóxicamente galeguista, nacionalista, como queira situar, para min é o mesmo. De centro-esquerda, eu creo que Compromiso por Galicia pode representar iso, pero creo que en determinados comicios, como son horas xerais, temos que tender a determinado tipo de confluencia para que Galicia estea ben representada nas Cortes españolas. Eu, por exemplo, se falamos claramente, eu sentiríame moi cómodo en un pacto co BNG, por exemplo, sentiríame absolutamente cómodo para representar a Galicia nas Cortes españolas, con a Nova tamén. Con Esquerda Unida non tería demasiado problema cos seus matices, agora eu baixo a marca Podemos únicamente non me vexo. E creo que moita xente máis que se sinte galeguista o nacionalismo tampouco. Mais claro creo que non podo falar, non? Manuel? Que tratastes moitas cousas xa así de o bote pronto, non? Sobre o que tratastes e despois fareche unha cuestión sobre Lalín, pero creo que tampouco hai que afondar moito máis cando non hai ainda cuestións, non, riba da mesa. O que si está claro é que cando, como nas familias, non, de un fillo, pois hai poucas discusións. Cando hai 5 fillos, pois se son adultos, pois teñen que se respetar todos e todos teñen que ceder un pouquiño para que a familia funcione. O que vai acontecer coas eleccións xerais e con outro tipo de eleccións ao millón que estimen os movimentos e forzas organizadas no país, bueno, pois é moi sinxelo. Todas, se queren confluir nun obxectivo, terán que ceder todas en algo. Entón, hoxe a política non se mide en focos, non? Xa os politólogos nas últimas estudos e as observacións, sobre todo en Europa, pois en eixes, non? Que se esquerda ou dereita. É dicir, hai demasiados epicentros que unha sociedade plural, non? E no noso caso, sobre todo, como unha nación histórica, o primeiro reino europeo que está baixo o Estado español, pois o epicentro é a cuestión nacional, é moi por riba de outras cuestións, simplemente por unha matiz, non? E Rafael, que hoxe xa é alcalde, sabio, porque se non tes competencias, se a nación galega non ten competencias, excusa facer nin política de dereitas nin de esquerdas, porque hai moitos debates, por exemplo, na esquerda galega e na esquerda máis radical, sobre cuestións de pensións, sobre cuestións sociais, etc., que son absurdos no sentido en que, por desgracia, non ten Galicia competencias para legislar sobre esas cuestións. Depende todo de Madrid. Entón, cando se fala deso, pois de varios para as eleccións xerais, pois posiblemente o que se está vivindo agora, na miña opinión, é que hai un movimento cidadán que pode facer confluencia dunha forza moi forte e esa forza hai que saber canalizar. Pero o mellor non é entregarlle a unha forza de Madrid, senón que o mellor... Está falando de Podemos, non me Sí, absolutamente. É dicir, se as forzas a nivel de Estado tamén ceden esa presencia de admitir o que os vellos galeguistas chamaban o feito diferencial galego, pois sería un paso importante. Millán? Bueno, eu primeiro felicitar a Rafa polo resultado en Lalín. Nada, bueno, eu vou me centrar no tema de Lalín, non? Gustaríame que me falara cales son os problemas máis importantes que hai hoxe en día ali no teu concello e que, bueno, cales serán as primeiras medidas que queres tomar despois ao respecto do tema este da confluencia, etcétera. Creo que xa dixen que o primeiro eran medidas de corte social. Eu creo que o centro da campaña, aquelas familias que non dispoñan de ningún tipo de recurso, o Concello teñe que garantizar que non se lle poida cortar a luz e o gas nos meses de inverno, entre novembro e abril, por así decirlo. Intentamos unha auditoría precisamente externa para saber a situación exacta do Concello, pero tive unha reunión co interventor e díxome que era absolutamente ilegal, pero sí que era posible solicitarlle ao Consello de Contas que fiscalizara o último exercicio o antes posible, unha auditoría interna, por así decirlo. Eu creo que xa por lei debería ser obrigatorio que cando entra un novo grupo de goberno sabe exactamente como está
Concello como collen en ese momento. Insisto, políticas sociais, eu creo que Lalín dentro de pouco será declarado Concello libre de desafizamentos tamén, que non é unha medida innovadora, pasan outros concellos do Estado español, e insisto, sobre todo, cuestións de protección social, comedores de verán para aqueles rapaces que, por desgracia, só teñen a posibilidade da comida diaria dos comedores escolares. Isto que máis me preocupa neste momento, saber a situación do Concello, e tamén unha cousa moi preocupante que o Partido Popular non tivo a ben contarme neste momento de transición, de traspaso de poderes, que estamos nos 20.004 habitantes, que é un problema moi grave para Lalín perder a categoría potencialmente dos 20.000, con todas as repercusións económicas e sociais e competenciais que pode ter esta perda de categoría. Houbo algún problema no traspaso de poderes? É dicir, xa sabes todo isto que pasou noutras vilas e cidades, moitos papéis en caixas, non? Do Estado. Non crees que o traspaso de poderes dura demasiado no tempo, de que quizáis non se debería facer como noutros países, incluso que aos poucos días, por non dicir ao día seguinte casi, xa se debe tomar o... debería estar regularizado, que inmediatamente xa estivese, eu que sei, unha comisión mixta para o traspaso de competencias inmediato. Eu non vou acusar sen probas de destrucción de documentos, aínda que algunha lenda urbana sobre a este respecto hai, pero eu creo que hai determinada ocultación de información. Ningún concellero do anterior grupo de goberno se puso en contacto con concelleros do actual equipo de goberno para poñerse a súa disposición para aclararlle calquera cuestión pendente que pudese haber. Son cuestións que eu creo que en democracia deberían estar superadas por riba dos intereses partidarios de cada momento. Ten que estar a xestión pública. Alba. Ben, pois eu o que quería saber un pouco tamén é a verdade é que Lalín é un pouco unha illa na comarca na que está metida, porque é unha das comarcas onde o Partido Popular, curiosamente, a pesar do batacazo electoral que levou, é das comarcas onde conserva un peso bastante... Lalín e Silleda, son os dous concellos máis grandes, pero non son do Partido Popular. Agolada, Dozón, Rodeiro, etc. Rodeiro costouche decilo, pero aparte diso, a cuestión é en que medida o Concello de Lalín, digamos, con quen se vai relacionar no entorno, que capacidade pode ter o proxecto de Lalín de irradiar na súa comarca, e despois que referentes no plano municipal ou que formas de artellarse con outros proxectos municipais pode ter o Concello de Lalín neste novo mandato. Eu non sei se é o momento de falar este tipo de cousas durante este mandato, pero eu creo firmemente no agrupamento de concellos. Por exemplo, creo que hai concellos como Dozón, en menor medida Agolada ou Rodeiro, que empezaron a non ter demasiado sentido a súa existencia dende un punto de vista político, si dende un punto de vista, digamos, os vellos problemas pois sempre de comparación entre vilas, entre poblacións, pero creo que intelixentemente temos que ir hacia a fusión de concellos. Hai traballos moi serios feitos pola mesma Universidade de Santiago precisamente a este respecto. Eu creo que, insisto, que concellos que teñen poblacións mínimas deberíanse integrar xa dentro do que Lalín, ou acabar chamándolle Concello do Deza, poñamos a denominación que sexa, pero creo que é inteligente. Sempre digo que o que non se quere facer polas boas en 15 días en Grecia a crise o fixo polas malas, o tema da reducción precisamente de concellos, e temos que tender hacia iso, non? Pero, insisto, relacionarmos con concellos de todo signo, non? Todo o que sexa beneficioso para Lalín a min pareceme ben, dame igual que sexa na Agolada ou que sexa en Silleda, que é o Partido Socialista. Eu creo que hai moita interrelación tamén precisamente entre o que Lalín e o que Compostela. A mí gustaría meter a mellor relación posible con o alcalde de Compostela, co Concello de Compostela, porque eu creo que estamos en un área de influencia moi semellante. Creo que isto é o lógico tamén con Ourense, pero sobre todo, insisto, a área da comarca do Deza e Compostela, non? Eu querería falar un poquinho máis de compromiso por Galicia tamén, Rafa, porque nestas eleccións o partido de alguma maneira marcábase como as eleccións as máis sinxelas, non? Para encallar, para entrar... Sinxelas entre aspas. Entre aspas, polo menos en comparación co ciclo que se traía, non? Autonómico, europeas, de algún xeito nestas eleccións, Compromiso por Galicia tiña que entrar nas institucións. Finalmente va ter 4 alcaldes en Miño, Vilar de Santos, Muros e Lalín. Satisfeito ou se cadra agardabas un pouquiño máis, sobre todo para ter maior fortaleza pensando no próximo ciclo? Sí, estou diante do secretario de organización do noso partido precisamente. Eu non son membro da Executiva Nacional, pero se queres a miña modesta opinión, eu creo que son... Como alcalde máis importante de Compromiso? Temos algún alcalde que ten 7 de 7 concelleiros, o sea, que non está mal. Con máis poboación, se queres. Eso sí, ao que vou. Eu creo que son os resultados
interesantes, eu creo que son vendibles, por así decirlo. Eu creo que deberíamos aspirar a outro tipo de resultados. Eu creo que o partido necesita en este momento que se lle dé unha voltiña, que se aprete algunha tuerca que eu creo que está solta e que se pode facer potencialmente sen ningún tipo de problema. A mí gusta falar moi claro, a min cuestións como a de Miño non me gustan, non comparto situacións como esa, aínda que non foi forzada. Porque Miño tedes un concelleiro, sí, aínda que non foi forzada por nós, quero deixalo ben claro, simplemente o concelleiro de Compromiso por Galicia votouse a sí mismo, pero non me parece normal que con 200 e pico votos sexa alcalde máis apoiado polo Partido Popular. Non me gustan ese tipo de situacións, e creo que dende a Dirección Nacional hai que corregir ese tipo de cuestións. Hai casos como os de Muros que en cambio sí me gustan, porque aparte eu creo que temos unha excelente alcaldesa os próximos anos, e casos como os de Lalín. Eu creo que o resultado de bo, temos bastantes concelleiros repartidos por Galicia adiante, e que pouco a pouco imos construindo ese proxecto de centro-esquerda galeguista e progresista socialdemócrata no que tanto nos sentimos cómodos. Ben, acabas de definir ideolóxicamente o partido, pero afundando un poquinho na liña de Bastos. Compromiso por Galicia, polo menos a min dame dúas sensacións ás veces, porque por unha banda mira cara a esquerda, cara ao BNG, cara ás mareas ou as candidaturas de Unidade Popular, pero por outra banda semella que sí que pode xogar máis ben no terreno do centro-dereita, con sensibilidade social, como pode ser o Partido Nacionalista Vasco, non? Pero si, bueno, para o Partido Nacionalista Vasco se falas cos seus dirixentes, según que dirixente fales, dinche unha cousa ou dinche outra. Isto teñe bastante relación a día... Democracia cristiana social ou... Sí. Insisto, eu creo que a pesar de que estou definindo perfectamente según os nosos documentos políticos o que é o partido, se hai unha certa transversalidade. Hai xente que ven do que é o galeguismo de dereitas, que se sinte cómodo estando dentro de Compromiso por Galicia, pero creo que os nosos documentos políticos son moi claros en ese sentido, non? A mí, se me preguntas, insisto que non me considero unha persona do eixe dereito a esquerda, donde me sitúo? Sitúo na socialdemocracia. A partir de aí, dime, ponme a etiqueta que ti queiras, pero síntome perfectamente representado por teses socialdemócratas e galeguistas. Eu nunca fui un democristiano, nunca fui un conservador, nunca fui un liberal. Social liberal podía ser debatible, discutible, pero na socialdemocracia atópome perfectamente cómodo. Bastos. Como representante da dereita aquí. No, espero que non me consideres ningún escardallo polo que estou dicindo. No, escardallo un pouco está sendo para esquerdas. Digo, pero a socialdemocracia clásica, eu creo que están sendo colonizados un pouco, na miña opinión, por o discurso populista de esquerdas de Podemos. A socialdemocracia clásica, por exemplo, non falaría... Non é o meu caso, profesor. Non falaría dos despeses das casas, dos aforzamentos, non? Un socialdemocrata diría, vamos a ver, en todo caso, hai que ver se o despese da casa é xusto ou injusto. Non todos os despeses son injustos. Por exemplo, hai xente que non paga os alugueres porque non lle dá gana. Por exemplo, non todos os casos, obviamente, pero hai que ir caso por caso. Concordo. Hai que ir caso por caso. Igual que non todos que pagan a hipoteca, pues, en outros casos non justicia, pero en outros casos son segunda vivendas, en outros casos hai de todo. Entón, habría que estudiar o caso, e en todo caso, o socialdemócrata diría, pues, que se aplica a lei, despois queremos un paliativo. A esta persona quedou sin casa, buscamos unha vivenda, ou outro tipo de cousas. Non un discurso fecharse por xa de origen ou así que se cumplan esas cousas sin ter en conta a justicia das cousas. E moitas veces se fan ese tipo de medidas que está ben para colau, pero non para unha persona así de orden, como a mí, como te consideras, claro. Así de centro, esquerda, ou eu creo que digo, pues que hai un certo colonialismo, como digo, como aquello parece que triunfa. Creo que en cambio habría que manter un pouco o discurso. Pues mira, nós non somos deso. Téñeme chamado de todo, pero... non somos populistas, somos socialdemócratas de máis ou menos. Aquí queremos que funcione máis ou menos a economía como está funcionando, etc. Téñeme chamado... Eu son soberanista, pero quero unha Galiza como Irlanda ou como Luxemburgo, non como Corea del Norte, non como... Eu tampouco. Quero que soberana, os modelos son esos. Acabas de decir, concordo absolutamente, sí. O sea, non hai... Pero teñeme chamado de todo, pero colonizado nunca me chamaran ainda. Non... De pola colonia. Será eso, non utilizo non. Colonizado ideológicamente, digo, non me respiro a... Pero alguén cree que hoxe en día quere alguén en Galicia algo como Corea del Norte? Hai un exemplo, onde eu que quero dicir... no, pero digo que cando dices que hai xente que ten discursos populistas a respecto do tema dos desahucios, eu creo que non é que non se diferencie, que evidentemente hai casuísticas diferentes a respecto deso, hai resolucións diferentes xurídicas a cada cousa, senón que se pon énfase nunha problemática social que levou a 500.000 desafiuzamentos e que xera unha bolsa de desánimo e todo o que leva a isto, non? Por lo tanto, eu creo que vai por aí máis que nada o discurso, non a solución. A solución
xa se irá vendo ahora desde o poder político que se ten nos concellos como se vai resolvendo en negociación cas bancas, aí sabe máis porque xurista sabe. Eu se me permitides, eu creo que estuvo un punto intermedio entre os dous. Eu creo que o profesor Bastos ten bastante razón de que determinados momentos populistas levaron ao extremo determinado tipo de situacións. Iso é absolutamente certo, pero tamén é certo que esta crise bateu en moita xente que non é responsable dela. Eu creo que dentro das administracións públicas, na medida do posible, non aos que lle botan coloquialmente morro, por así decirlo, pero sino xente que realmente que lle afectou esta crise, que as administracións públicas teñen que facer todo o posible. Rafa, os que teñen a primeira vivenda ou... Bueno, eu creo moito, por exemplo, nas posibilidades, a parte da dación de empago, lógicamente, aos alugares sociais. Pois a mí gustaríame que a legislación permitise, por exemplo, subir o IBI aos bancos, por exemplo, da Sareb, ou sea, as vivendas da Sareb que están deshabitadas, que fose posible este tipo de medidas competencialmente. Non vai máis ese banco tan ruinoso. Pero en Lalín, por exemplo, hai vivendas da Sareb absolutamente deshabitadas e hai persoas que necesitan esas vivendas, pois esas vivendas que a banca acceda, por exemplo, en alugares sociais. Eu creo que se poden facer moitas cuestións sempre que se xan dentro da lei. Hai que mudar determinada normativa, reglamentos para que isto sexa posible. Pódense facer con interese moitísimas cousas. Outra cousa é que aos determinados poderes fácticos non lle interese que este tipo de medidas poden ir para diante, non? Que é outro tipo de debate. Manuel? Bueno, pois eu, visto que esa arteria de sensibilidade social que vai circular polo goberno de Lalín, ademais pola súa composición, sí que me gustaría que ao final destes 4 anos Lalín se convertira no que dixeches, eu estive na tua toma de posesión, e que me gustou moito, non? A parte de que falaches desde o corazón e chegaches a moitísima xente, estaba aquilo abarrotado, xente que non puido entrar dentro, que ali o que se respirou foi que Lalín pode ser ese corazón que bombee un novo galeguismo para as amplas capas da sociedade galega. Manuel, estás apoiando moito máis que a ti, Está situando o compromiso máis en parámetros nacionais. Así que así debe ser. Non, fun bastante claro a ese respecto. Sí, disculpa, é tamén unha cuestión de mollarse, é dicir, cando os bebés son pequenos non poden decidir por eles, hai que esperar a que medren, ainda que o compañeiro pois di que se o PNV, o catolicismo, as forzas políticas non se miden por ese tipo de clichés, é dicir, mírense polos feitos e pola realidade. Para mí o PNV é unha referencia absoluta de modelo de país. O PNV, por exemplo, é unha organización que fala con Izquierda Unida e fala co Partido Popular, ten que falar con quen representa. Eu así como, por exemplo, non me sinto cómodo observando o tipo de políticos que fai Convergencia Democrática de Cataluña, por exemplo, pero sí me atopo perfectísimamente representado. De feito, a eurodiputada Zasco Bilbao representa Compromiso por Galicia tamén despois da nosa coalición en Bruselas, e eu síntome absolutamente cómodo nos parámetros ideolóxicos do propio PNV con respecto á cuestión nacional, non? Álvaro? O que pasa que, bueno, eu creo que sí que efectivamente o PNV en comparación con CIU e con outras forzas da dereita está situada nos parámetros máis centrados, pero tamén é certo e que, por exemplo, agora acaba o Parlamento Vasco de aprobar unha lei precisamente para o tema da protección social da vivenda cos votos en contra do PNV estando no goberno, é dicir, que foi unha lei sacada adiante por Bildu e polo PSC, PSE, me parece que... O PSC pode ser tamén, porque con os cambios que están facendo... En todo caso, quero dicir que tamén hai matices para sacar. Por suposto que hai matices. O que pasa que eu aí tamén, malia que eu creo que hai un certo movimento de intentar magnificar o papel dos concellos na cuestión dos desafiuzamentos, eu creo que pouco máis van facer ou van poder facer os concellos que o que son medidas de un certo efectismo. É dicir, que aparte de non enviar a Policía Municipal a contribuir aos desafiuzamentos, poder gastar algo de cartos en política de vivenda, o certo é que o marco normativo obriga a medidas noutro nivel, e dicir que eu creo que a necesidade de proxectos políticos que vayan máis alá do municipalismo ven precisamente dada por eso, é dicir, porque as competencias municipais son limitadas, e entón pode haber medidas como as que se tomaron no caso do bipartito, por exemplo, de garantir unha certa porcentaxe de vivenda social no planeamento urbanístico, que foi cambiada polo Partido Popular, pero para iso tens que estar no Parlamento de Galicia, ou para tomar medidas contra os desafiuzamentos, pois temos que ter un proxecto político que estea no Parlamento do Estado defendendo ese tipo de medidas. Entón, eu creo que aí
eu tamén creo que hai que poñer na súa dimensión o que son as capacidades dos gobernos municipais e non deixarnos levar porque, bueno, as proclamas de... Eu son un pouco de proclamas, gustame ir directo aos temas. Eu creo que si podes establecer dentro do Concello de Lalín, porque, entre outras cousas, temos unha cantidade inxente de cartos públicos como para presionar á banca para que fagan determinado tipo de medidas no teu Concello. E como eles non se cortan moito a hora de presionar cando teñen a sartén polo mango, dentro do Concello tamén lle podes decir, oiga, con este tipo de cuestións que vostede está facendo o Banco X, se vostede persiste en esa atitude, un mañán retirolle 3 millóns de euros da súa conta e o desplazo a Caixa Rural Galega ou donde sexa. Pódense facer medidas de presión, poden ser que as cualificas de efectista. Sí, pero dende logo... Non, eu digo que hai algunhas medidas, pero que son parciais e limitadas no alcance. Dende logo, eu como alcalde de Lalín non vou a mirar a outro lado mentre pasan ese tipo de cousas no meu concello, iso teño claro, non? Non, bueno, aparte do resultado en Lalín, outro dos resultados dese día foi que Louzán deixou de ser Louzán... Ese gran amigo que tes. A verdade que xa non me lembro quen é Louzán. Sabemos da túa boa relación con el. No, que me fales un pouco da... Está desexando que lle chegue Carmela Silva, Non, non? non teño demasiadas referencias de Carmela Silva e desexo que entre o mellor posible, sempre cando o BNG finalmente non pacte con Louzán despois de todos os ofrecementos que teñe, que estou seguro que non. Pero Carmela Silva, verdad que non teño absolutamente nada contra ela, non a coñezo e non é unha referencia para mí nin do bo nin do malo, non? En todo caso, o listón que lle deixaron non é demasiado alto como para superalo, non? Eu creo que é unha boa noticia para os galegos que o anterior presidente da Deputación deixe de ser unha persoa de referencia, polo menos institucional, en esta terra, non? Bueno, eu iba basicamente por aí, que valoración facías, pero é que as expectativas se abren agora a partir da caída de Louzán, por chamar. Pois eu creo que expectativas vos, gobernamos co Partido Socialista en Lalín, teñen boa relación precisamente con Carmela Silva. Eu espero que por aí a relación entre o Concello de Lalín e a Deputación de Pontevedra sexa mellor, partindo da base de que son un alcalde que non cree que as deputacións provinciais son perfectamente prescindibles, non? Pero neste momento existen, teñen as competencias que teñen e lógicamente non vou a renunciar a determinado tipo de actuacións que poden facer as deputacións, pero eu creo que no marco digamos constitucional había que darlle unha voltiña para que este tipo de entes absolutamente prescindibles deixasen de existir, non? Falamos del PNV, unha cosa que me gusta do PNV é que ten os impostos máis baixos de España. Outra cosa non ten impostos de sucesións e os tipos tributarios son os baixos da Lalín, cosas polo foralismo, etc. Ese é o teu modelo. Lalín é un sitio industrial, pouco coñezo dali, ten unha industria moi potente, é un sitio que, cando iba de pequeno e cando vou agora, tampouco que vaya moito, non? Pero ves unha pusanza, ves un poderío de cidade, un parques industriais, unha zona máis ou menos rica. Como vais a túa política industrial? Vas imitar o PNV ou vas a querer subir impuestos e regular e facer mil cosas? Non, en este momento eu creo que decías a potencia industrial, foi unha potencia industrial, en este momento estamos en 1800 parados, moitas empresas e moitos comercios pechados que foron moi importantes en moito tempo. Eu creo que hai que intentar recuperar, porque o chan industrial, a situación estratégica de Lalín é clave para poder defender, digamos, que veñan novas empresas. Eu creo que hai que baixarlles na posibilidade de, digamos, o precio do chan industrial. Hai medidas da Xunta en este sentido que baixaron agora un 30% últimamente, intentar presionar para que sexa máis, e despois desde o punto de vista de impostos municipais tamén baixarllos para que as empresas novas que queiran vir a Lalín poidan valorar que con eses precios, en ese tipo impositivo, que os seus produtos van a ser máis competitivos en os diferentes mercados que queiran ir. Eu son máis de baixar impostos en este sentido, teño que decirlo, que subilos, porque tamén estamos no momento económico que estamos, pero mellor, se estivésemos un momento económico de esplendor, dicirche todo o contrario, non? Que os que máis teñen que pagar. En este momento eu creo que a xente que ten que ter cantos máis cartos no seu peto, moito mellor para poder, por exemplo, consumir e que se active o ciclo da economía. Esta é a miña opinión, non? En este momento. Alcalde, Lalín, 20.000, 4 habitantes. Sí. Un problema. Sí, xa o dixen. Eu esta mañá estive reunido precisamente con funcionarios do Concello porque preguntaballes hasta que punto isto era certo. Decíanme que sí, que por cada persoa nova que se incorpora ao padrón de Lalín por diferentes circunstancias danse de baixa 3 persoas. É un dato moi preocupante. Eu creo que temos moi difícil o poder aguantar este ano a categoría dos 20.000, pero imos facer todo o posible porque sabemos que, entre outras cuestións, hai xente
xente traballando fora do Concello de Lalín, concellos limítrofes que vive e utiliza todos os servicios en Lalín. Eu creo que temos que facer unha campaña de empadronamento que vaya algo máis que algúns carteliños que fixeron outras administracións ao goberno anterior para que isto sexa posible. Temos que ser contundentes con este tipo de circunstancia, porque tamén hai unha certa picaresca en estes datos, e para que a final de ano o INE diga que Lalín sigue mantendo a categoría 20.000, pero que está evidente que ninguén, e non é poñer a venda antes que a ferida, que ninguén vai botar a culpa a este goberno de baixar de categoría de 20.000, porque eu creo que durante moito tempo puderonse tomar medidas que non se tomaron, e daqueles ven a lama actual potencial na que estamos, non? Xa estamos falando da herencia recibida, pero é así. Bueno, mirando un poquinho cara ao futuro, xa na reta final da entrevista, estamos xa en xuño, vimos de constituir os concellos, ben obrado, enseguida nos plantamos nas eleccións xerais, xa hai moitos tiralíneas por aí, moitas xente imaginando como pode ser esas candidaturas. Ti como te sentirías máis cómodo, nunha Marea Galega ou nunha candidatura galega, ou directamente coa... Eu unha Marea Galega sentiríame cómodo. En unha plataforma con partidos como BNG, Compromiso, Anova, sentiríame comodísimo. Eu non me vexo baixo as siglas únicamente de Podemos. Eu sei que hai xente que está intentando que sexa Podemos-Marea Galega. Eu creo que temos que xa dar un paso adiante. Escribía estes días un artigo que sairá os próximos días para que me pediron para sermos, no sentido que eu creo que teñen que empezar a cambiar os rostros, os actores principais. Creo que determinado tipo de egos que están posicionando moitos proxectos nacionalistas en esta terra teñen que pasar a un segundo plano. Eu creo que sabemos todos a que nos estamos referindo, ten que partir dun exercicio de xenerosidade e de compromiso con esta terra, porque senón algúns parece que van a seguir proclamando fatwas e dicindo que se sienten cómodos en determinadas trincheiras, e iso vai nos a levar á situación na que estamos en este momento para calquera que se sinta cómodo en teses galeguistas ou nacionalistas. E cales son esas trincheiras as que non queres ir? Pois non quero en trincheiras nas que se diga que non somos os guardianes das esencias, e se non se fai exactamente o que nos queremos, non hai ninguna posibilidade de acordo. Claro que todo o mundo dase conta do que estou falando, non? Insisto, é un momento da xenerosidade. Eu creo que ten que haber unha gran candidatura galega de amplo espectro que consiga un grupo parlamentario potente nas Cortes españolas, e iso ten que partir, como ben decía antes Manolo Bello, de que todos temos que ceder un pouco, pero non nos poden impoñer ninguén dende Madrid que temos que ir debaixo de determinada sigla concreta, sino que nos temos que ter claro que os nosos candidatos van representando a Galicia, e que unha vez estando dentro das Cortes españolas van a representar únicamente os intereses desta terra. Esta é a miña opinión, que supoño que será moi discutible, moi debatible, pero é a miña. Non sei se queredes afundar máis cousas con Rafa sobre este tema. Eu preguntaría sobre este tema. Ou sobre o que queirades. Non, eu iba a preguntar sobre o seu mandato, é dicir, que na súa previsión do mandato, por que lle gustaría, é dicir, en que quere parecerse a Xosé Cuíña e en que quere diferenciarse de Xosé Cuíña? Quero diferenciarme de Xosé Cuíña en que ele era membro dun partido co que eu a día de hoxe non me sinto en absoluto representado. Eu creo que nas épocas de Xosé Cuíña había un concepto de política con determinadas cuestións perfectamente superable, e que por exemplo, en Compromiso por Galicia intentamos superar. Había determinado tipo de concepto de políticas, non sei se caciquís, pero si clientelares, sobre todo no rural, que seguiu potenciando o goberno de, creo que estou sendo moi claro, o goberno de Xosé Crespo, que eu non comparto. Despois o que si me gustaba era o amor precisamente polas persoas do rural máis desatendidas, sempre máis marxinadas, percorrer aldea por aldea, sentirse cómodo facendo ese tipo de política, falar aos poderosos mirando aos ollos moi clariño, sabendo que tiñas máis que perder que ganar, e que por riba dos intereses dos poderosos estaban os intereses dos teus veciños. Eso sempre ten un custe político. Aí pasoulle, estou disposto na medida, digamos, na medida das posibilidades de que me pase tamén, porque eu vou estar sempre ao lado dos meus veciños, e non vou a tragar con determinados poderes fácticos que xa están dentro do primeiro día presionando para que ti fagas determinado tipo de cousas que a mí non me vai a dar gana. Bueno, pois se non tens ninguna pregunta máis para Cuíña, pois vamos a continuar co programa de hoxe, Rafa. Porque, bueno, Sara, coméntanos, con que imos ir agora? No día de hoxe, aí en Moaña, alcaldesa de Moaña, saltaba esa noticia, contanos, Sara.
Pois a verdade é que a nova alcaldesa de Moaña, Leticia Santos, que será, por certo, a primeira muller que presida o Concello, pois o primeiro que fixo ao entrar na Casa Consistorial foi retirar o cadro do rei Juan Carlos e a bandeira española que tiña o seu predecesor, o popular José Fervenza, no despacho. O único que deixou foi a bandeira galega. Daniel, no sitio do retrato do monarca, puxo a imaxe do galeguista histórico Daniel Rodríguez Castelao. Rescatouno este cadro de Castelao das dependencias da policía local, onde agora foron parar a bandeira española e o cadro do rei. A dirección do bloque sinalou que non impartiu ningunha directriz ao respeito das bandeiras e que descoñecía que a rexedora moañesa tomara esta decisión persoal. A Lei de Bandeiras do 1981 sinala que a bandeira de España debe ondear no exterior e ocupar o lugar preferente no interior de todos os edificios e establecementos da Administración central, institucional, autonómica, provincial ou insular e municipal do Estado. Tamén é certo que, lendo isto, podería abondar con que a bandeira e o cadro do monarca presidisen o salón de plenos. E tamén, evidentemente, a fachada do edificio, cousa que sí que ocorre no caso do Concello moañés. A priori, non parece obrigatorio que estean no despacho da, neste caso, rexedora. A tenente de alcalde, que é socialista, hai un pacto Bloque-PSOE, dixo que non lle importaba o que fixera a súa compañeira no seu habitáculo de traballo. Hoxe tuvemos a oportunidade de falar con Leticia pola tarde e isto é o que nos comentaba sobre as diferentes cuestións que xurdiron por volta desta retirada do cadro de Juan Carlos I e da bandeira de España do seu despacho. A decisión xorde de que Moaña elexiu ser unha alcaldesa nacionalista e, polo tanto, asume o que iso implica. Nos somos nacionalistas e non temos por que ocultar. De feito, nunca o intentamos ocultar. Concurrimos a estas eleccións como DNG asambleas abertas. Entón, se a xente nos deu a súa confianza para gobernar, de feito, os veciños e as veciñas non teñen maior problema en que iso se faga así. O cadro de Castelao estivo sempre presente no despacho da alcaldía, incluso estivo no salón de plenos do antigo Concello de Moaña, antes de facerse o Concello Novo, durante as legislaturas na que liderou o goberno BNG. No ano 99 entrou o PP ao goberno, un alcalde que se chamaba José Barreiro, e este señor, Xavier Barreiro, non era José, era Xavier Barreiro, perdón. Pois este señor ordenou a retirada do cadro e tiralo ao lixo. Un policía, ao que yo pediu, naquel momento estaba exercendo como xefe de policía, a sustitución do xefe que había na época, e díxolle que lle permitise leválo para o seu despacho e así non o tiraban e tal. E el o rescatou e levou para as súas dependencias. No ano 2003, cando acabamos a alcaldía, outra vez en coalición co PSDG-PSOE, era alcalde naquel momento Xosé Manuel Millán, pois Xosé Manuel Millán baixou a policía e pediulle o cadro de Castelao para devolverlo ao seu sitio original. Naquel momento estaba ainda no Concello Vello, cando nesa legislatura se construiu o Concello Novo, grazas á labor dese goberno, Xosé Manuel Millán, no mesmo despacho no que me instaleu e eu onte, trouxo a Castelao e trouxo a bandeira galega. Entón, os intrusos non eran Castelao, o intruso non era Castelao neste despacho. Cando entrou o PP hai 4 anos, pois volveu a quitalo e a leválo de volta para a policía. Tamén importante, porque xa houve algún medio que tamén quixo sacar polémica por aí, este é o meu despacho, o que a institución en sí, no salón de plenos sigue estando colgada a foto do rei Juan Carlos, non de Felipe VI, porque non había nin sequera no meu despacho, non están actualizadas as fotos, o que lle pode decir.
E nas bandeiras que ondean na entrada do Concello está a bandeira galega, a bandeira estatal e a bandeira europea, e non se van a tocar. Non, xa se contei a historia, o sea, isto é un tema de Moaña. Non sei se o resto dos concellos nos que está gobernando agora mesmo, estamos gobernando como BNG, pois se animarán a facer algo parecido. Non hai, se me estás preguntando se desde a Nacional me mandaron instruccións de facer iso, pois non, é un tema de Moaña. Eu, aos meus compañeiros, o que lles animo é a que traballen forte por os seus veciños e as súas veciñas e por defender o povo galego ali onde estean. Si iso, bueno, pues, a veces os símbolos son importantes e outras veces o importante é como faz o teu traballo. Eu creo que se poden combinar as dúas cousas, pero bueno, deixo a consideración deles e delas o que deben facer. De criminalizar, pero sí de crear certo sensacionalismo co tema das posicións nacionalistas. Entón, non vou entrar a ese xogo, eu simplemente explico a historia real que é esta. Este cadro ten moita historia e de feito, bueno, se pudera ser unha imaxe, a verdad que é un cadro a conservar, non ten nada máis, é unha obra de arte en sí, tanto o propio cadro como o marco que o enmarca, é unha auténtica maravilla. O marco que concadra é un marco de madeira maciza, todo torneado, moi bonito, e, home, eu atrevería a decir que hasta de Castiñeiro, o sea, é unha auténtica maravilla. As declaracións de Leticia Santos, alcaldesa de Moaña, esta mesma tarde, Alba, que parece esta nova coa que nos levantábamos hoxe, que causou bastante revuelo así nas redes sociais e foi moi comentada estas cousas. É simpático, a verdade é que parece como esas cousas do conto viaxeiro que se fai ahora nas escolas, este é o cadro viaxeiro de ida e volta, non? Cada vez que o goberno BNG volve o cadro ao despacho do alcalde e cando marcha pois poñen ao rei español no sitio, non? Pareceme ben, a verdade é que Leticia Santos é unha alcaldesa que parece que empeza gobernando pisando forte. Eu coñecina na campaña, a verdade que é unha muller nova de 30 anos que ten as cousas moi claras, ten un bo equipo e a min pareceme unha medida sensata, entre outras cousas porque é o seu lugar de traballo e o normal, e eu creo que todos os alcaldes e alcaldesas vimos estes días máis estos, digamos, de como acomodaban os seus despachos. O propio Rafa publicaba tamén nas redes unha foto do seu despacho do novo concello ese supersónico que teñen en Lalín. E entón, o normal é que no teu espacio de traballo teñesteas cómoda e, desde logo, ter a Juan Carlos mirando, o mellor sareche o elefante do cadro ou así, entón, moito mellor ter a Castelán, non? Rafa, que? Inspirache esta medida ou non? Eu non teño a Juan Carlos nin ao seu sucesor no meu despacho porque non estaba. Están as tres bandeiras porque eu non quixen perder demasiado tempo en este tipo de cuestións. A miña bandeira galega, eso creo que o sabe todo o mundo, pero eu que me dedico a traballar en outro tipo de cousas, pero a medida que tomou a alcaldesa me pareceme absolutamente lexítima, ten o meu modestísimo apoio no que ela decidiu, pero a verdade é que perdí moito tempo en este tipo de cuestións, non? Cada un ten as súas prioridades e a min as prioridades dos demais pareceme moi ben, non? A ver, a mí non me parece mal, como decides vos, é o sitio de traballo dela e debe gobernarlo ela como ela quer. Eu son ateo do Estado, outras persoas son ateas da religión e claro, do respeto, igual que moitas persoas poden molestar un Cristo ou así, como parece ser, tamén unha persona ten dereito que lle moleste un símbolo dun Estado que non é o seu, que sea, e ten dereito a quitarlo mentras goberne, non acabo de ver o problema. Eu, en principio, sou partidario que non haya moitos símbolos ni moitas cosas, que se faga así o traballo administrativo que está, porque ao final estás poñendo unha simbología que sempre a uns lle vai a gustar, a outros lle vai a gustar, entón cuanto menos cosas dellas hai, quanto máis se dedica ao seu traballo, pois, mellor. E, como decides ben, é o sitio de traballo delas, se quere poñer a bandeira, a mí non me ofenda, máis puso a bandeira boa, non puso con estrela. A do cálice a bola. Con a súa hostia, pero o cálice, a súa sete cruz. É que me gustaría, a bandeira de Galicia, é que me gusta. Dades vos conta como está o anarcocapitalismo en Compostela últimamente, non? Pero, por exemplo,
Eu creo que este asunto non é noticia, para empezar por aí. É dicir, é que a min dame unha pena é artificial ver hoxe esta noticia neste país. Digo, aquí moi ben se vive. Eu entendo que Leticia é unha persoa comprometida co país, pero que é moi xoven e que sacar estas cousas para tal é un exceso de protagonismo barato. Porque hai que falar da realidade. Estou cansado de patear concellos deste país con alcaldes do PSOE e con alcaldes do BNG que nos seus despachos onde traballan teñen a bandeira galega ou non a tiñan, ou non tiñan ninguna, ou tiñan as tres, ou tiñan un cadro. Tal como diste, parece como que Leticia buscou un protagonismo e a cuestión foi todo o contrario, é dicir que houve medios de comunicación que o trataron dunha forma totalmente como as 1000 paridas que están sacando estes días, que se un chega en bicicleta, que se outro, o que hai de fondo, Alba, arrola os nenos, que se tal, que son cousas ao final anecdóticas e que o problema que hai é que eu creo que a información política hoxe en día está tan deturpada que o único que fala é do accesorio, é dicir, non fala de que políticas van levar a cabo, de non sei que, senón si levaba garabatas, si non levaba garabatas, si chegou dando chicos, ou chegou en bicicleta, ou chegou en coche oficial. Coincido no que dis, pero quen fala? Falan medios que son de capital e de poder de Madrid e están incentivando as noticias aquí. O tratamento que lle deron os medios, que Leticia contesta cando a chama, pero os tratamentos que lle deron os medios era para montar un escándalo porque se sacaba a imaxe do rei Juan Carlos, é dicir, era intentando criminalizar dun rei que xa non é xefe do Estado. Non, para que xa sabe, porque en Moaña, no salón de plenos está correcto, no centro de traballo está. Vos vedes concellos, vos podo poñer os nomes de concellos, empezando polo meu, onde no salón de plenos si hai imaxes religiosas. Ti sabes o que fixen eu no meu concello? E perdón por decirlo porque pode parecer demagóxico, cando entrei non me dediquei a ese tipo de cousas, collín todas as partidas e vin onde se podía sacar cartos todos os lados para o proxecto de políticas sociais que quero levar adiante. Eso foi o que me dediquei eu os 2 primeiros días de mandato. E non perdín un segundo co tema das bandeiras, pero insisto que se a alcaldesa quiso facer iso porque se atopa máis cómoda, pareceme ben, e sobre todo se o que deixe a bandeira galega co que eu tamén me sinto representado, pois doblemente concordo con ela. Tampouco perdeu moitos segundos con eso. Non, xa, non digo por ela, digo a polémica artificial que, como ti moi ben decías, xerouse ao redor. Iso que di Alba, dou fe, porque non puido entrar hoxe en directo porque tiña unha reunión do Consello Local e priorizou esa reunión. Pero hai máis, quero dicir que hai moitos máis concellos que teñen esta situación. E habrá coa española só, e habrá de todo. Incluso tiña un colega por aí de Ourense que pactou co PSOE sacala dun concello pequeno, por eso non saiu ningún lado, pactou sacala da... Bueno, e a preconstitucional creo que había en un concello que hai adiante, non? E houve un alcalde que tiña, e non houve escándalo, que tiña imaxes de Franco no despacho do alcalde, non? E non pasaba nada, parece. En Baralla, non? No, en Beade. Perdón, en Beade, sí. E trofeos de todo tipo, o sea que, bueno, en fin. A ver, Millán, que está moi calado. Bueno, porque é que eu non coñecía a noticia hasta pola tarde cando me dixeches como é a republicana non pasa nada, claro. Non, eu basicamente este tema non me pareceme, definiu moi ben Manolo Bello, é unha non noticia, é dicir xa, o sea, na noticia que vin eu en La Voz de Galicia cando entrei xa ben definido que o problema é un non problema, é dicir, a lei de símbolos e a lei de banderas establece que fora nos edificios oficiais deben estar e dentro no seu despacho, como é o seu despacho privado, pois cada un fai o que quere, entonces eu non teño nada que dicir. Estou de acordo co que dixestes, basicamente, menos con a da bandera republicana que eu nin nunha, sí, porque é antifascista, pero non porque por española ni non española. Mas española de todas que tu copeto de Castela. Bueno, pero tampouco quero entrar nese debate, porque é moi largo, é un símbolo antifascista internacional, eu sinto identificado. A min Millán, dentro dos españolistas republicanos, é dos que mellor me cae, que quero que quede aquí ben claro en Irmandade. Por eso se sentaron ao lado. Sí. A esquerda. A ver, Millán, que te está troleando aquí. No, dame igual. Hai confianza. Quero dicir, este tema, interésame máis o tema que ven despois, que este, non é que o queira rexeitar, simplemente que ela no seu despacho, pois evidentemente pode facer o que quere, e ademais o de Castelao pareceme estupendo, e o da bandeira, pois tamén, é que é o seu despacho, como se ten un póster do Rolling Stones. O tema de despois interesalle máis porque é de Madrid. Bueno, es que trolean, non é por eso, interésame moito porque nos afecta os dereitos fundamentais, e porque queren ir a por Manuela, eso repercute en Martiño, en Xulio, en Ada Colau, en todo isto. Bueno, xa te estás adiantando un pouco da análise, pero vamos a ir tamén, vamos viaxar a Madrid porque ali desde o minuto 0, desde o minuto
un de partido, pois agora Madrid, pois o seu concelleiro Zapata de Cultura dimitiu no día de onte, pero a cousa non rematou aí. O Partido Socialista e o Partido Popular e certos medios da capital de España siguen presionando a coalición de Unidade Popular. Contanos, Sara, como foron os feitos que está acontecendo na capital do Estado? Pois, efectivamente, continúan esas inestabilidades que comentabas ti en Madrid tras esa dimisión do Concelleiro de Cultura, que parece que foi unha dimisión a medias, porque en realidade segue no Concello, pero non terá esa carteira. A dimisión produciuse tras uns tuits de cuestionable bo gusto que logo imoslle expoñer, pero primeiro creo que Aurelio vai chamar a Mario Pais, que está ali esperándonos en Madrid. Pois sí, Sara, segundo a escaleta tocábame chamar a Mario Pais, pero ainda non o chamei. O sea que, se nos vas explicando un pouquiño, vos no intentando. Ben, pois como si este tema de Zapata, non sei se os compañeiros de realización me poden poñer aquí os tweets. Bueno, nos tweets dicía que rescate ficción, Rajoy promete resucitar la economía e a Marta del Castillo. Por outra banda, han tenido que cerrar el cementerio de las Niñas de Alcácer para que no vaya Irene Villa por repuestos, e tamén como meterías a 5 millones de judíos en un 600 en el cenicero. Ben, como se todo isto non fora preciso, pois, como se non fora todo suficiente para Carmena, para a alcaldesa xa de Madrid, pois o portavoz socialista no Concello tamén afirmou que non debe haber imputados en cargos públicos e que, polo tanto, tamén debería poñerse pois nunha segunda fila ou dimitir, non especificou exactamente o que, pero a portavoz do Goberno Municipal, coordinadora da Xunta de Goberno e responsable de relacións co Pleno, Rita Maestre. El di que debería retirarse desa primeira liña porque está nunha situación procesal. Maestre está imputada pola súa participación nunha protesta na capela da Universidade Complutense en 2011. A Fiscalía solicitoulle unha pena de 1 ano de prisión para ela e tamén para Héctor Meleiro, que figuraba na lista de Podemos na Comunidade de Madrid por un delito contra os sentimentos relixiosos. O escrito da acusación recolle que Maestre e Meleiro entraron sobre a 1:30 da tarde na capela do campus de Somosaguas, guiados polo ánimo de ofender os sentimentos relixiosos dos alí presentes e de todo o colectivo católico. Isto é o que recolle o texto. En presencia do capelán e de varios estudantes que se atopaban ali orando, invadiron o espazo destinado ao altar portando imaxes do Papa cunha cruz esvástica e lendo distintos pasaxes da Biblia, así como diversas citas de santos e obispos. Moitísimas gracias, Sara. Ahora sí, vamos falar con Mario Pais, xornalista e politólogo galego afincado en Madrid. Moi boas noites, Mario. Bueno, contábanos, Sara, o que aconteceu estes 2 últimos días en Madrid. Ti como analizas o que está acontecendo en Madrid? Bueno, pois eu vexo claro unha estrategia da dereita, tanto política como mediática, para intentar restar legitimidade aos gobernos surgidos tras estas últimas semanas. A ver se nos poden subir o volumen aquí no plato, por favor. Escoitadesme? Sí, dalle, Mario. Eso, vexo unha certa intención da dereita mediática e da dereita política por restar legitimidade aos gobernos que saíron das urnas o pasado 24 de maio. Está claro que, ademais, polo tempo no que saíron esos tweets, pois parece que é unha estrategia moi meditada e unha clara vontade de facer dano a un goberno que é legítimo de que os madrileños pois elexiron o pasado 24 de maio. Desde que coñecimos a dimisión do Concelleiro de Cultura, prácticamente os partidarios de Ahora Madrid dividíronse en 2 mundos, aqueles que asumiron a división e inmediatamente despois se puxeron a sacar toda a serie de ristras de barbaridades dos adversarios políticos e aqueles que consideraban que era un erro político, que estaba claro que os mensaxes eran absolutamente desafortunadas, incalificáveis, pero que era como servirlle unha cabeza nunha bandeixa de prata. De que visión te sintes máis cercano a ti, Mario? A ver, eu non me gustaría tampouco ponerme na cabeza de Guillermo Zapata e ver que todo ese tipo de información surxe
anos, pero quitan de contexto. Sobre todo hai que ter unha cousa tamén en conta, non? A Carmena conseguiron poñela contra a espada contra a parede. Eu creo que ademais un ataque mediático contra ela en concreto, contra a súa persoa, intentando facer que reaccionara, cando ahora Madrid non é só Manuela Carmena. Ahora Madrid nace dun proceso moi longo, moi custoso e que tuvo moitos problemas para materializarse. Cando Carmena di o domingo no programa da Ana Pastor que sí que valora que facer dimitir a Guillermo Zapata, sí que é verdad que hai dous polos, non? Que se dividen entre os que creen que esa decisión non hai que tomar solo ela, entre os que creen que esa decisión, ademais de que non ten que tomar solo ela, non ten como proceder. Eu creo que cando Carmena forza a Zapata a deixar a Consellería de Cultura, que non o Concello, porque Zapata sigue sendo concelleiro. Que agora o PSOE sí que lle pide tamén, non? Oiga, que isto de dimitir da responsabilidade, que se vaya do Concello tamén. Claro, él sigue sendo responsable da área territorial de Carral de Paz, que é un dos distritos, ademais, en extensión máis grande de Madrid, non? O caso é que cando portas a dimisión dunha persoa por un tuit de pai 4 anos totalmente quitado de contexto, estás poniendo o listón, estás mostrando moi pouco aguanto, os ataques da dereita, estás dicindo non, que estes ataques vai haber unha reacción por a nosa parte. Entón, eu creo que ese é un dos principais problemas. Esta vai ser a reacción normal do goberno de Carmena cada vez que sufra un ataque a unha persoa do seu equipo de goberno ou simplemente unha primeira mostra de vontade de que este tipo de cousas non van a pasar. É un pouco complicado tamén ver como poder reaccionar. O caso de Rita Maestre é o seguinte, que se vai contestar con Rita Maestre agora mesmo? Porque realmente Rita Maestre, tiene agora o cano de cárcel a Fiscalía hasta ela por un feitos acontecidos vai 4 anos, pero que dentro que cabe sigue, son a súa maneira ou era a súa maneira de facer política naquele momento, protestar contra a presenza da Igrexa en institucións públicas e que deberían ser laicas como é a Universidade Pública. Pois estamos vendo xa desde o minuto cero esta presión, hoxe presión sobre a portavoz, presión tamén sobre o sustituto. Hai quen xa mantén a teoría de que esta presión desde o minuto cero é constante, antes ou despois vai rematar nunha especie de moción de censura contra este goberno, ou é moi aventurado apenas 3-4 días despois da Constitución do Concello falar xa nestes termos? Eu creo que é moi aventurado. Despois de 3-4 días que leva o goberno constituído, 2 exercendo as súas funcións, eu creo que é moi aventurado falar de que poida haber unha moción de censura contra a Carmena que teria que contar inexcusablemente co apoio do Partido Socialista. Eu creo que Antonio Miguel Carmona non se pode permitir nestes momentos unha xogada dese calibre, sobre todo tendo en conta que dentro de moi pouco, 5 meses aproximadamente, o Partido Socialista enfrontase a unhas eleccións xerais nas que non ten nada asegurado, nas que ten que intentar volver xa non ser a primeira porta, senón asegurarse a segunda porta, que nestes momentos pode ser amenazada por algunhas enquisas sin que podería pasar ao PSOE como segunda porta. Pois moitísimas gracias, Mario, polas túas opinións. Seguimos falando. Boa noite. Chao, chao. Bueno, pedimos disculpas aí ao principio, tuvemos un problema coa cobertura móvil, non sei que vos parece todo isto que aconteceu estes días en Madrid. Alba, si quere empezar. Bueno, non, creo que ti estabas desexando falar de Madrid, así que ánimo. Estaba desexando falar de Madrid e deste caso especial porque afecta aquí tamén. Ainda que pensemos que non, non? Martiño. Non, Martiño e as candidaturas de Unidade Popular e todo o proceso de acumulación de forzas. Entón, eu creo que o que pasa en Madrid, basicamente, é que o Partido Popular leva gobernando 25 anos e controlando o maior orzamento municipal dos concellos do Estado español, que é a capital financiera de España, e que por medio de que levan gobernando 25 anos facendo legalidades, ilegalidades, controlando os orzamentos, facendo o que xa sabemos que fixeron durante estes anos, e que evidentemente se queren cobrar
ese goberno, como sea. A polémica daría para estar falando aquí moito tempo. Por qué? Porque eses tweets, como xa dixo Mario, creo que o análisis que fai eu concordo 100% con el, pero eses tweets, hai uns tweets que son citas de chistes, non é que el os conte como chistes, e outros tweets que son, evidentemente, de mal gusto. Da súa idade... Sí, bueno, pero son feitos fai 4 ou 5 anos, cando era unha persona totalmente anónima, un activista social que é un dos principales impulsores de Patio Maravillas, que é un local autoxestionado de movimento Hack Lab e todo isto, que son os que deron orixe ao 15M, por lo tanto é todo, teñenlle un odio terrible a toda esta xente. Entón, tú que faz fai 5 anos, non podes acusar de maneira retroactiva o que fixeche fai 5 anos. Outra cosa é que a nivel político eso signifique, bueno, o que significa. Son de pésimo gusto, eu, evidentemente, a mí non me fan ni pizca de gracia, nin de Irene Villa, nin outra, a propia Irene Villa reconoceu que ela, vamos, dixo, yo soy la chica explosiva, non sei que, bueno, o pai de Marcel Castillo, é dicir, aceptou as disculpas, etc. Eu creo que o que está en xogo, evidentemente, bueno, houve unha campaña, un acoso e derribo montado en moi pouco tempo, os medios de comunicación sabemos o poder que teñen, a que intereses responden. Non todos, Bueno, ABC, El País, La Razón, El Mundo, refírome aos grandes medios, non? E bueno, conseguiron cobrarse a primeira cabeza, porque foi relámpago, non? E bueno, e despois daría para moitos debates, desde a liberdade de expresión... Veña, ainda vas a ter outra ronda. Non, eu podería... Dá para moito, que dá para moito. Ben, eu, vamos a ver, teño unha perspectiva parcialmente coincidente, pero tamén parcialmente, digamos, encontrada co que acaba de decir Miguel. E son así varias as cuestións que hai aí. Efectivamente, os medios de comunicación e a dereita está moi articulada no seu discurso político, pero esta non é a primeira vez e por eso a mí me sorprende poñer, digamos, de relevancia como se o obxectivo foran as candidaturas de Unidade Popular, e iso é un pouco polo que a mí me sorprende, digamos, ter sempre o foco posto en Madrid. Eu lembro nesta legislatura os ataques, e en Galicia. En Galicia foi en esta legislatura, os ataques continuados a Ximena, a concelleira do BNG en Ourense, foron reiterados e foi machacada durante toda a legislatura simplemente por ir con camisetas alusivas a distintos temas e outras cousas. Pero Ximena non é a alcaldesa, non é o mismo. Bueno, en todo caso é unha cuestión que se saca nas páxinas de Galicia de moitos medios para criminalizar un partido e para facer, digamos, poñer no ollo do furacán. E non vinga ninguén solidarizarse con ela ou con outras persoas en Galicia que tuveron ese tipo de ataques e que son duros de vivir. Entonces, que iso é unha cousa que eu creo que ás veces tendemos a magnificar o que sucede noutros lados e a empequenecer o que nos sucede a nós, e eu creo que é unha conduta propia de quen non ten moita estima polo propio. Eu creo que ese é un primeiro debate. Espera, agora é o meu turno. Estamos falando desto, non? Ben, sí, pero eu ainda teño que desenvolver parte da cuestión. Despois, con respecto á decisión, a mí sinceramente pareceme correcto que cese a esta persoa. Eu creo que por moito que se xan uns tweets de hai 4 anos... Parcialmente. Que cese parcialmente, bueno, que cese parcialmente, vale, ben. Claro, que non é exactamente o mesmo. Todas as polémicas posteriores. O que se vaya ou que non se vaya, pero isto de... Non, pero dimitir de concelleiro ten que dimitir el. Que a alcaldesa toma a decisión de cesalo, pareceme ben por un motivo. Eu creo que un activista político, todos temos un pasado, nunca tuve un cargo institucional, ningún orgánico relevante. Ahora, o meu pasado me acompaña para ben e para mal. Ese activismo me acompaña para avalarme en ser concelleiro e ese activismo manifesta quen sou. E se eu digo barbaridades, porque son verdadeiras barbaridades, tamén é parte do meu pasado. E eu non me parecen admisibles. E eu creo que a esquerda, o que sí que ten algo que defender, é esa superioridade moral con respecto á dereita. E a mí me parece que eses estándares fortes de comportamento... Neste sentido foi un pouco ao revés, non? A superioridade moral da dereita... Xa, non, pero quero dicir que hai xente que di isto é unha guerra e non hai que ceder a presa porque é unha guerra contra a dereita que quere cobrarse unha cabeza. E eu, sinceramente, eu creo que a esquerda, a pesar de que sou consciente de que hai esa guerra, eu creo que sí que tes que dar exemplo. E é que hai certas cousas que para mí non son admisibles. E non son admisibles... Pero temos que entender en que contexto se produce. Entendo perfectamente. Un adulto
que di barbaridades no Un adulto Twitter, que di, sabe que cita un chiste mira, vamos a ver, eu mentre teño fala fillos dos límites da adolescentes libertad de e lles expresión. digo que non deben colgar en Facebook certas cousas porque Sí, no pero futuro se poden arrepentir. eso somos Entón, se iso lle conscientes ensinamos todos. aos adolescentes, un tío de 30 anos ou non sei cantos ten, pois debe sabelo. Eu non podo estar Ben, máis de acordo con as palabras de E Alba. xa a última cuestión, un elemento que eu tamén quero, e que aí é onde eu creo que falla ahora Madrid e onde se demostra que é un goberno débil. Manuela Carmena toma esa decisión ela soa. Ahora Madrid non é nada. Non hai nada detrás de Manuela Carmena. Ou falando con Non hai unha estrutura orgánica. Vale, pero en todo caso, quero dicir que non hai unha asamblea, non hai un corpo social que ampare esa decisión para ben ou para mal. Non. Manuela Carmena chega ali, fala co seu concelleiro e dice de patitas. A ver, voy a dar a palabra. E eso é a debilidade do goberno de Manuela Carmena. Pero iso podería pasar nun goberno do BNG perfectamente. Non. Sí. No. Sí. As decisións, vamos a ver. No, pero por exemplo, Podemos un caso estar metido semellante, aí, Izquierda Unida tamén. Un caso semellante, o caso de Chochito de Oro, de Cambados. Pareceme bastante distinto, pero socialmente foi moi reprobado, porque el simplemente facía un nome humorístico e soez para Sáenz de Santa María, porque facía unhas revisións ginecolóxicas que costaban 60.000 euros na Moncloa. E dimitiu un día. Entón, ese señor, en principio, non iba a dimitir. A dirección do BNG se reúne e lle pide a súa dimisión, pero hai un corpo colectivo que toma unha decisión e que despois, digamos, está aí para amparar ou para criticar. Non sei as conversas que houbo entre eles. Eu digo por cousas que leín de xente de Podemos de hoxe na prensa. Vamos a ir co profesor Bastos, despois Millán, volvemos contigo. Sabía que iba a decir eso. Xa o sabía. Conozco xente indigna nos dos lados e xente indigna nos dos lados. Pero digo que os valores da esquerda para min deben ser esos. Para ti, pero para os de dereita tamén nos temos criterios éticos bastante claros, por lo menos no que nos respecta. Por lo menos que somos religiosos, temos os valores éticos claros. E todo isto eu vou defender... Como Conde Roa, queres decir? Que? Conde Roa era religioso. Conde Roa é religioso, pero hai religiosos vos e religiosos malos. Vale, entón aí... Pero que non acabo de ver onde está, porque ser de esquerdas hai unha especie de gracia divina que os fai máis dignos que os demais. De esquerdas e divina non pode na mesma frase. Eu vou defender o rapaz. Eu creo que por uns tweets non se debe xulgar a unha persona así. Pero cuidado, non todos lados, porque isto é unha guerra que é polos dous lados, efectivamente. É dicir, a Castela Bragán se llaman a dimitir por decir unha barbaridade, isto por outro lado, pero vale, pensamos un pouco... Tampouco que este ben, xa eles se lucen, non? Xa quedan como un pouco como paspáns, non? Pero tampouco cuestionar a carreira política dunha persona, ou mellor que como outro señor que é un cineasta, ou como outro que leva toda a vida todo por un día que se digo unha borrada, porque eu sei, porque eu digo moitas borradas, un día todo digo, non pode pasar por mí tamén. Todo o mundo dice moitas ao largo da súa E vida. ao mellor pero tampouco é que xulgar unha persona por unha cousa que está un día de broma, cousa polo estilo xulgar unha carreira. Eu creo que en ese aspecto estou o señor que creo que está facendo a campaña, pero esa campaña por desgracia polos dous lados. Creo que é unha especie de ditadura da corrección política que non podes falar de nada, eu teño que andar medime todos os días, incluso nas clases. Aquí podes falar do que queiras, Non, pero digo que eu son retranqueiro, e xente da Rosa non é retranqueiro, e moitas bromas que digo, son claro, mal graban e poñen esa lisa, dicen, está aí dicindo as cousas dele, non se me explico, e non vai como non mesmo defender. Cosa distinto de Rita Maestre. Pareceche pior. Sí, por un motivo. Depende de onde este o sitio. Se é unha iglesia que da iglesia... A universidade dentro da universidade. Igual que xo houve unha serie de compromiso ali a dar a Franco e tal, e vos metades fora eu sigo ali, o arderéis como el 36, vos quemaros a todos, tal... Oiga, señor, foi unha frase que decías, me parece. Oiga, señor, se non me vou por as boas... Pois me denunciarán como é normal, como se vas a miña casa a decir creo que era a cousas. Capela que ten a facultade de Dereito da Complutense. Es que depende de quen sea, por estou dicindo, depende de quen sea a iglesia. Se é da iglesia, eu estou a favor de bueno, non sei se castigo penal grave. Era unha capilla na universidade, parece. Sí, creo que na facultade de Dereito da Complutense hai unha capela. Pero depende de quen sea a titularidade do local. Que iso é incomprensible. Non, porque este na universidade non dice que sea dela, é dicir, depende de quen estea na propiedade. Porque para mí é distinto, porque eso agrediu as persoas que están pacíficamente ali a reventarles o acto. E a mí iso nunca me gustou. Igual que non gustou que lle foron a reventar fascistas os actos os outros, sempre odiei. Non me gusta que as persoas están rezando ali tranquilamente que se vayan ali a insultar. Eu concordo contigo neso, en que non hai que ir a reventar actos de outras persoas, pero que non concordo que se impute unha persona por reventar un acto.
porque precisamente ese é un dos cambios que meten agora na Lei de Seguridade Cidadá, que quen vaya a un acto político, por exemplo, a reventalo, que é atípico a cuestión de que te levantas cando vai o conselleiro a botar un discurso e sacas unha pancarta. Eso, agora é penalizable, me parece que ten unha sanción de 30.000 euros. Es que eu iso máis... Miguel Anxo, ti se foras alcalde, entón... No, que depende... Terías mantido a línea onde este. Na consellería... Digo que maticei moito, depende onde este, se é lugar público ou non. Se é lugar privado, estou a favor que imputen, se non, non. Non se me explico. A miña casa non entra ninguén a dar vivas ao que sea, por moito dereito que teña. A miña casa non hai libertad de expresión. Non se me explico. Marco a eu. E ao mellor, na miña casa, non se fala isto, non se fala do outro. Que nadie dá vivas a isto na miña casa. E se entra ali de malos modos a pillarme un cartel ali dentro da miña finca, é denunciado seguro. Ora, se é público o sitio, sí que estou de acordo contigo. Ora, se un local se alquila para un acto e o local é meu entre esas horas, eu admito tamén que se lle poña multa, pero non polo acto, sino por entrar nun sitio que non estás invitado a reventar. Propiedade privada. A cuestión non é a libertad de expresión, é a propiedade. Efectivamente, para mí todas as libertades se derivan desa. Rafa. Eu estou na liña de Alba Nogueira e eu creo que a política debe ser exemplar e que as declaracións, aínda que fosen... Dous, vaya cousa aquí... Sí, hai uns anos de... Despois Manolo xa desnivel a balanza, pero creo que hai que ter un respeto por determinadas cousas, que non todo vale, que como a política debe ser exemplar, as declaracións, aínda que fosen un tono de brincadeira deste señor, son absolutamente impresentables. E ao mesmo tempo, e continuo, creo que sí, concordo contigo tamén, que o estaban agardando, que había unha campaña de determinados medios... E que ten que haber moitos dosieres esperando a sacar máis cousas. Da dereita a ultradereita facendo, pero iso non quita que... Hai que pensarlo dúas veces para presentarse ahora. Eu digo as dúas, como decía Alba, digo as das cousas, que efectivamente había unha campaña predeterminada e que estaban esperando para que isto acontecese, pero non pode disculpar de ningún xeito que este señor fixese este tipo de declaracións. Eu, sendo alcalde, se algún concelleiro meu fai ese tipo de cuestións, eu retirolle rapidamente as competencias. Cando non era unha persoa anónima. Exactamente igual, o sea, estamos falando do holocausto, facendo bromas ao holocausto, sobre o terrorismo. Non, amigos non, era no Twitter, Eu creo que hai que diferenciar unha cousa que dis no teu grupo de amigos, que todos decimos barrabasadas algunha vez. Aquí temos personas, é que non rematei. Anónima e falas cos teus amigos. É que non rematei. Eu, por exemplo, nas redes sociais, creo que aquí nos coñecemos todos os que estamos en esta mesa, eu son moi retranqueiro tamén, pero creo que todo ten que ter límites. Todo ten que ter un certo límite e non todo vale. Ainda que fose hai 3 anos, eu creo que este señor era maior de edad, se non me equivoco. Era un activista. Un activista e que, como me di Alba, igual que gracias á súa labor de activista hai moitos anos, ao mellor chegou a ser cargo público en Madrid, tamén ten repercusións ese tipo de declaracións. Pero, insisto, que é evidente que dende a dereita ou ultradereita mediática hai campañas para atacar dende o primeiro día. Remate un segundo. Hai campañas dende o primeiro día para, digamos, as frontes populares, por así decirlo, intentar desprestixialas dende o primeiro momento. Pero as dúas cousas son verdade. Sí, vale, pero eu por apuntar outra cosa, dices, ten que haber límites a certas cousas. Acordádevos o... Eu escoitar a Esperanza Aguirre dando leccións de ética precisamente a alguén, a min provócame proídos. Claro, pero es que non ten que caer nesa comparación. Porque é que eu non creo, como decía tamén Bastos, tamén teño que dar isto da superioridade moral da dereita ou da esquerda, ese tipo de debates. Jesús Charlie, Charlie Hebdo, a revista, ten que haber límites ao humor ou non, ten que haber... Todos dicían, ali houve todo un aparato, todos os xefes de Estado foron, todos os medios de comunicación se puxeron de acordo para... Efectivamente, tamén Occidente, Oriente... Claro, bueno, hai outra dimensión. É unha cuestión cultural, temos dobles morales... Hai cuestións culturales incluso polo medio, non? Pero en este caso, insisto que as declaracións deste señor son políticamente impresentables, aínda que... Unhas non son declaracións, é unha cita dun tuit. Vamos a ver, máis claro, se estas declaracións as fai María Dolores de Cospedal con respecto a 3 anos antes de entrar en política, determinado tipo de xente, empezando por ti e seguindo por mí con moita máis modestia, estaríamos dicindo que esta señora non valería para estar ostentando os cargos públicos que está ostentando. É así. E tío sabe exactamente igual. Mariano Rajoy fai 20 anos escribiu un artículo totalmente xenófobo, elitista, que é público, está publicado e non nos estamos xulgando. Pois, imos a pedir os dous aquí a dimisión de Mariano Rajoy. Estou de acordo contigo en pedirla, claro, non teño ningún problema. Vamos a escoitar a opinión de Manuel, que le está pedindo a palabra. No, que creo que non hai que engadellarse tanto porque se poden botar horas falando desto e estamos dando a mesma volta. Eu creo que é moito máis sinxelo, igual me equivoco, non? Mariano Rajoy escribiu unha animalada dicindo que por natureza as persoas, etc.
O alcalde de Baralla dixo que os fusilados que están nas cunetas deberían de estar porque algo farían. Sentencias de morte e foi presidente. A diputada Fabra, con milleiros de persoas pasando mal e non ten que comer na súa casa e falando de certas cousas e de reformas, etcétera, que había, dixo que se jodan nun congreso, non? E non pasa nada. Entón, como se entenden estas cousas? Pasado. Pois eu creo que son máis sinxelas. É dicir, isto é política, e ninguén fala disto. Políticos en activo que xustificaban actos terroristas. E hai que, efectivamente, hai de todo. Entón, hai que poñer na balanza, é dicir, o Estado... Pero unhos foron presidentes da Xunta... Disculpa, Millán, o goberno, é dicir, o poder, se non estás no poder, se estás no centro social, activista, etcétera, non molestabas. O estabas creando o teu traballo. Pero que hoxe estás ao frente do goberno de Madrid. Por lo tanto, molestas porque és referente para un Estado e para uns poderes. Política non é só o poder, está o poder financeiro, o poder mediático, hai outros poderes. Bien, dito isto, por outra banda, está a cuestión legal. Entón, o que é legal, está todo o ordenamento xurídico, pois se algo tal, se te imputan, vas ao xulgado, por calumnias, porque fora, é dicir, hai que demostrar, pero estas afirmacións son, e eu, políticamente, efectivamente, e iso sí, eu desde a miña arteria liberal, penso sempre que a miña liberdade remata onde empezado os demais. Entón, se políticamente ofendes a un colectivo de 3 persoas, non tens ningún problema político, pero se ofendes a un colectivo moi amplo, a alcaldesa de Madrid veuse... Como hablamos agora, Melón, de onde están os límites da liberdade de expresión, mal asunto, digo, porque... Non, pero digo que a alcaldesa de Madrid, sendo alcaldesa de Madrid, dixo, oye, a cuestión de meter 606 millóns de xudeus nun borradeiro... Eran 600, pero é o mesmo. Pero que eso non foi un chiste, eso foi citar un chiste como exemplo dentro dun debate. Pero eu simplemente vos deixo encima da mesa, é un partido de política, hai un poder que pesa máis, ten máis forza desde a oposición, e lle di, ora molestades este movimento que hai, molesta. Entón, utilizan as súas armas. E neso, como ben analizou Alba, a febleza do novo goberno de Madrid pernotouse ás poucas horas. Estou de acordo. Eu defendo a liberdade de expresión, basicamente porque é moi difícil establecer os límites do que é unha ofensa. A ofensa sempre é, a ver se me explico, se eu estou comendo un bocadillo de xamón, entra un musulmán e ofende, pois tendrá que fastidiarse. Se estou comendo un bistec de carne e entra un hindú e se ofende, pois tendrá que ofenderse. E se estou comendo marisco e ven un xudeu e di que non é kosher e se ofende, pois tendrá que ofenderse. Igual que a mí me ofende tamén ver cristos queimados na televisión, pois me teño que fastidiar, non se me explico. Porque a mí non me fixo daño, non faría o que quixera o que fora, pois isto é o mismo, é moi difícil establecer delitos de libertad de expresión, eu só creo, digamos, cando é unha agresión física real, porque a palabra pode ser interpretada de moitas formas e por eso digo que é moi difícil establecer. Estamos falando máis en cuestión ética que delictuosa. De non castigar a libertad de expresión. Estamos falando en cuestións éticas e non penais. Claro. Ahora, éticamente va a la alcaldesa a decir, pero retroactivamente. Claro, pero eu son un partido de que eso non sea condenado. Se foi fai 4 anos non estaba en exercicio de cargo. Eu repito unha cousa, vamos a ver. Resulta que este señor era un concelleiro maravilloso porque proviña do 15M. Bueno, pois igual... Ou porque escolleron para ser... No, vamos a ver. Este señor está aí porque era un dos promotores do 15M en Madrid, é dicir, o seu pasado é o que leva aí. E o seu pasado é eso, e son os seus tweets públicos, que non é o que dixo cos amigos na barra do bar, escollidos, efectivamente, entrecomillados, porque está citando un tuit como e outros non, sábelo ben, eu incluso vin un contra as mulleres totalmente bochornoso. Por eso borrou a conta, seguramente, porque habería moitos máis. Claro, entonces a cuestión é que o tío usaba o tuit como se estuvera cos amigos de copas no medio dun... Fai 5 anos, e fai 5 anos era activista do 15M. E a cuestión é, a dereita non penaliza ese tipo de declaración nos seus representantes, pero eso é un problema da dereita. Eso vai por ti, profesor. Non, quero decir... Dimitiron cuantos, Dimitiron os concelleiros, o Bragaña... Bueno, Bragaña, despois de un tempo, dimitiu, e os alcaldes que defenden os asesinatos franquistas non dimiten, e Fraga non dimitiu dicindo barbaridades... Pero estou dicindo que tamén que a esquerda debe dimitir por eso. Pero eu digo, a dereita non o fai, pois alá eles, e que os seus votantes non lle pidan. Eu, aos representantes da esquerda, sí que lle pido que teñan un comportamento, digamos, público,
que sexa respetuoso cas crenzas dos demais, que sexa respetuoso cos dereitos dos demais. A mí non me parece de recibo incluso utilizar frívolamente determinadas terminoloxías, non me parece de recibo chamarlle nazi a unha persona de dereitas, por exemplo, non me parece de recibo. Eu creo que unha persona de esquerdas ten que ser unha persona que teña un respeto polos demais en todos os planos. E entón, eso é o meu parámetro, o meu estándar. Utilizar con unha certa lixereza, por exemplo, como se fai habitualmente o termo fascista tamén, que se fai este tipo de cuestións. A ver, Millán, que tiñas ganas, ahora sí. No, eu creo que xa está casi pechado. Daría para moito máis, pero eu creo que Mario analizou no ben, Antón Losada foi unha das persoas que para min o analizou moi ben, sobre todo na lógica do poder, non? Antón Losada. De como eu non con Antón Losada hai moitas cousas que non comparto, pero neste caso sí. E, bueno, a lógica de como Manuela Carmena aquí sí que eu creo que cedeu e como lle deixou o campo. Despois hai outros debates, porque Podemos e todo o movimento 15M xugou moito a batalla política nos medios, nos media. E os propios medias son os que se van perder esta batalla cando fías todo o aparato mediático e non a organización. Quedas mal de outros. Porque non antes, porque como decía antes Alba, non hai estrutura detrás que poda soster determinado tipo de situacións. É un mito, está dicindo ahora Millán. Pero estrutura, home, Esquerda Unida ou unha parte Esquerda Unida, Podemos son estructuras, outra cosa que non estén suficientemente fortalecidas. Pero que quedamos? Ahora Madrid é un suxeito novo ou Esquerda Unida e Podemos? A ver, vamos a... E hai máis organizacións. Eu quedaríame ca definición de Bastos ou Principios, que traballan para. Bastos diría esquerdallada, é dicir, sabemos... Non, dixo, os que traballan para que este sea presidente. A mí pareceme perfecta a cousa de Bastos, pero a que non cuestión sea un bloque unido, uniforme, dirixido... Eso é o problema. O do bloque unido iba por ti. Non, é o problema nestes casos, quero dicir que é bo para llevarte aí, pero o problema é que non tes ningún colchón de resistencia para manterte detrás. E entón, Manuela Carmena e o seu equipo, no fondo, están a mercede de calquera soplido que lle dea o poder, porque calquera cousa os leva para un lado e para outro, porque non teñen rede. Tamén teñen dereito a ir evolucionando e que esa rede se vaya construindo tamén, porque están aí por vontade popular, non caeron do ceo, eso está claro. As dúas cousas, eu concordo contigo. A respecto do que dicías agora, dos medios de comunicación, que era interesante. É máis, é que o 15M e todos estes movimentos se van a gloria de dominar as redes sociais e de dominar a técnica, a tecnopolítica e todo isto, e foi precisamente pero feito de que Podemos, estes movimentos medrara moi a sombra de grandes medios de comunicación, de alguma maneira en connivencia, non? Desesosos dun cambio político e tal, que agora, chegados a este punto e xa con estes resultados, estes medios xa non teñen os mesmos intereses e de alguma maneira os leven igual que os puxeron os poden quitar, porque responden a intereses do momento, do punto de vista incluso económico, para forzar a determinados gobernos a dar determinado tipo de licencias. Son moitísimas cousas. Estamos falando dun duopolio que con 65% de audiencia ten 85% dos ingresos e que son os que colocaron a Pablo Iglesias. Si están forzando a Siriza, que leva 10 anos de organización, está atopando todas as resistencias e todos os ataques por terra, mar e aire e os está resistindo daquela maneira, imagínate con algo que surxe en poucos meses, un ano. A promoción, por exemplo, do fenómeno Podemos en determinados tipos de comunicación foi porque en ese momento ao capitalismo, a determinado tipo de capitalismo lle interesaba. En un momento que ao capitalismo deixa de interesar ese tipo de cuestión, pasa exactamente o contrario. O que pasa é que pode coincidir. Podemos acostumar a tirar pedras, pero non que lles tiren a eles. Entonces é o problema que teñen, que están acostumados a atacar os demás, chamarles de todos, corruptos, porque claro, pero cando os outros se defenden non teñen unha trayectoria histórica de aguantar a onda positiva e a onda negativa, non? Eso é así, pero insisto que responde todo a intereses capitalistas, de grandes capitais que din adiante con esta xente porque nos interesa en este momento e cando deixan de interesar, caen. Pero iso vos parece... non chegou, a ter esa... non chegou, digamos, e tampouco o mellor chega a Podemos, porque, digamos, estamos falando de Podemos como se fora algo en algún momento o PSOE ou o PP, e Podemos nestas eleccións ten a mesma porcentaxe de votos que o BNG en Galicia. Dicir que... Con súa marca en ningún sitio foi segunda forma política. Claro, entonces a cuestión é que ten un 13% de media no Estado. A diferencia, non? Todos en esta mesa sabemos que Podemos estaba intentando xogar a ser o novo referente do bipartidismo. Claro, en teses
teóricamente socialdemócratas, pero sustituir o PSOE. Lembremos que esta mesma operación de Podemos se intentou antes, non ca potencia que se intentou con Podemos, con UPyD. E UPyD houve un momento que parecía... Non é comparable, pero parecía que tal. E que UPyD, oye, a semana pasada, ou este fin de semana, había que tiña 46 sedes en España e cerra todas menos a de Madrid. Pasará tan pronto interese, pasará con Ciudadanos. Fontes intelectuais, o sea, a operación UPyD... Pero é o mismo fenómeno mediático. Veredes que se o Partido Popular pega... Ten moitas diferencias con Podemos. Veredes que se o Partido Popular pega determinado tipo de xiro que interese aos medios, veredes o tempo que pode permanecer Ciudadanos en determinados parámetros porcentuais de, entendes, de intención de voto. Bueno, te salía o dato, Ciudadanos en Galicia sacou 26.000 votos, solo a Marea de Galicia, eu creo que Galicia responde a outro tipo de realidade política con respecto ao resto do Estado. Eu creo que non é comparable. Cataluña non ten ninguna alcaldía. Eu se coincidides, creo que unha das cousas máis importantes, das cuestións máis importantes que saen a raíz da caída de tan xiña, de Guillermo Zapata, do concelleiro de Cultura de Madrid, é que posiblemente agora xa viña pasando fai a mellor 5, 6, 7 anos, pero xa agora se fai presente, xa temos diante os pés, que é que as persoas que desempeñen fagan política social en primeira liña, para chamarlle así, nun concello, non que sexa, pois que a cuestión toda das redes sociais e iso, que si vai haber un antes e un despois. Por lo menos xa digo o caso Zapata, non? Que algún concelleiro ou concelleira eu estou convencido que moita xente mirando o seu timeline. Dentro, eso é dicir, que hai miles... Pola tarde viña que Podemos está precisamente contratar a unha empresa para revisar os tweets. Habrá miles de políticos, concelleiros ao largo do Estado español que seguramente estes 2 días eliminaron as súas contas de Twitter. Non teño a máis mínima dúbida, non? Seguro, estadística pura, non? Sí. O que si para as forzas de esquerda ou estas emerxentes se pone moi caro o tema de estas que teñen superioridade moral. Non. Bueno, pois por aquí oímos ir deixando por hoxe, se vos parece. Xa fomos abordando así cousas. Tempo verá tamén para estes flecos, a ver que vai pasando, porque me dá a min que isto de Madrid vai ser unha pingueira constante. Como se fora en Barcelona, esto de Madrid. Alba dirame tal, pero se fora a da Colau igual, se fora a Xulio ou a... Ou se fora algún alcalde do Bloque, tamén, seguramente se defendería. Menos mal que se viu a luz. É como... No. É que é verdad, porque eu teño defendido... En 10 segundos, nas eleccións autonómicas, determinados medios en Galicia dos poderosos intentaron aupar a candidatura de Beiras, e non que decir claramente a Nova, e despois deixou de interesarse. Pois tamén pasa en Galicia e no noso pequeno país tamén ese tipo de cuestións, non? Bueno, pois para eso esta Irmandade TV, tamén para equilibrar a medio plazo a balanza. E que non todo o peso caia dun lado. Bueno, pois hasta aquí deu o programa de hoxe. Mañá, aquí en Afiando, vai estar con nós, aquí na cadeira de Rafa Cuña, Xavier Vence, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, como sempre, 10:45, entrevista con Xavier Vence, e despois, pois, as novas máis importantes do día, cos mellores convidados, como os que tivemos hoxe aquí, e nada máis, desexarvos unha moi boa noite, e até mañá.